A cidade de Ourense conta dende fai décadas cun importante déficit de aparcamentos. Un exemplo é a zona centro e nos últimos tempos o barrio da Ponte e a estación Empalme. Como todos sabedes, dende o ano 2019 que se aprobou o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, nada se fixo para crear novas zonas de aparcamento para os usuarios e as usuarias. Os aparcamentos disuasorios son unha opción empregada con éxito en moitas cidades do noso país, que fomenta a mobilidade sostible e que tamén aposta por unha cidade na que o fluxo de vehículos sea menor e tamén haxa menos contaminación. Por iso, no Concello de Ourense, porque levamos 5 anos sin ningún tipo de alternativa e ante a posible supresión da zona hora por parte do alcalde, levaremos ao próximo pleno unha iniciativa na que solicitamos un plan específico e urxente no que se elabore unha serie de lugares para o emprazamento de novos aparcadoiros disuasorios nas entradas e puntos estratégicos da nosa cidade.